un monumento de 7 metros de altura luce en Aguillo en homenaxe a Redeiras. As profesionais xa teñen un monumento na súa honra. Trátase dunha figura que asemella unha agulla coas que traballan as redeiras. O material que se empregou na súa construción foi o granito. No acto estiveron presentes o alcalde Manuel Ruiz Rivas, a conselleira de Medio Rural e de Mar Rosa Quintana, o senador José Luis Torres Colomer e os patróns maiores de varias localidades, así como alcaldes de varias puntas da comarca e representantes patronais. O rexido ribeirense ofreceu un discurso no que puxo en valor o traballo das redeiras e señalou que o monumento será todo un símbolo para a parroquia de Aguiño e para a xente do mundo. Pero hoxendía é, gracias ao esforzo de moitos dos que aquí estades, a parroquia xunto con Palmeira máis importante que temos no concello. E moitas veces o que debemos facer que nos temos a honra durante un tempo determinado de estar dirixindo os destinos do concello é saber reconocer o traballo da xente que fai concello. E aquí hai un precioso monumento ao que é o traballo do mar e hoxe tamén queríamos que ese traballo que está detrás de eses homes do mar, ese traballo moitas veces desconsiderado, ese traballo duro que fora reconocido. E fai pouco máis dun mes, cando veíamos como melloraban en Portosín precisamente os servicios que lle estaban dando as redeiras, nos comprometemos a que Aguiño iba a ter ese monumento dedicado a todas esas mulleres que fixeron grande o oficio do mar en esta preciosa parroquia de Aguiño. Quintana, na mesma liña, recalcou que por fin estas mulleres poden presumir do recoñecemento que se merecen e que non sempre tiveron. A verdade é que estar compartindo con vos este momento pois me fai que as palabras me resulten difíciles de facer volas chegar. Creo que facer unha breve historia do que é o vosso traballo, do que fostes capaces de facer en tan pouquiño espacio de tempo, pois ben merece a pena. Eu creo que se botamos un pouquiño a vista atrás, alá por o ano 2002-2003, a vosa profesión nin siquera era recoñecida. Érades unhas persoas que estabades anónimamente traballando en todos os portos, elemento fundamental para desenvolver a actividade pesqueira, porque sin vos non habría posibilidades de ter as redes, de ter os aparellos armados para poder salir e traer ese peixe tan preciado para as nosas lonxas. Dende aquelas, fostes todas xuntas capaces de organizarnos, capaces de que teñades a posibilidade de cotizar a Seguridade Social, capaces de ter unha actividade profesional recoñecida, hoxe cun título que vos acredita como tal. E fixádevos que estamos falando de pouco menos de 10 anos. En eses 10 anos non só vos organizastes, non só fostes capaces de adquirir eses títulos de capacitación profesional, sino que tamén constituístes asociacións, federacións e hoxe sodes unha potencia. E polo tanto, eu non teño nada máis que palabras de agradecemento para o alcalde de Porto do Son e para o alcalde de Ribeira, dous alcaldes que se comprometeron sempre co traballo da xente do mar e en ben pouquiño tempo foron capaces de axudarvos a conseguir o que quería ter ser e de que todo o mundo que pase por Porto do Son, por Aguiño, por Ribeira, recoñeza o vosso traballo. Despois de descubrir a placa que xa luce no monumento, entregouse a todas as redeiras en activo e retiradas un diploma. Ao peche desta edición estaba previsto que se levara a cabo o acto de investidura dos percebeiros de honra. Rosa Quintana, Domènec Biosca e a cofradía de Aguiño foron os protagonistas.